Concello de Laza celebrou este luns unha das xornadas máis esperadas do seu entroido tradicional, o Luns Farrapeiro, unha cita multitudinaria incluída no programa do entroido de Laza, un dos máis antigos e singulares de Galicia. Dende o mediodía, veciños e visitantes congregáronse nas rúas do centro para participar na popular farrapada, unha batalla festiva na que os asistentes se lanzan trapos embarrados uns a outros. En cuestión de minutos, a praza quedou cuberta de barro e risas, nun ambiente de desenfado que mestura tradición, resistencia e espírito colectivo. O Luns Farrapeiro mantén unha forte carga simbólica. O barro, elemento protagonista, representa a conexión coa terra e coas orixes rurais da comarca, nunha celebración que conserva rituais transmitidos de xeración en xeración. A xornada estivo marcada tamén pola presenza dos tradicionais peliqueiros, que percorreron as rúas impoñendo o respeto característico desta festa. Con alta participación e gran afluencia de público, Laza reafirma así o valor do seu entroido como unha das expresións culturais máis auténticas do calendario festivo galego.